Ola de novo, que tal? Seguimos debullando a actualidade da xornada. Facémola agora na compañía do voceiro municipal do PSOE, Paco Reyes. Boa noite, benvido. Hola, moi boa noite, moitas grazas. Imos empezando falando dos orzamentos da Xunta, porque hoxe tivemos ocasión de preguntarlle ao alcalde cal era a súa valoración destas contas e dixo que trataban ben a Compostela. Xa sabemos que os socialistas non opinan precisamente o mesmo, non? Pois non, nós pensamos que desgraciadamente esos orzamentos son un exemplo máis do maltrato que a Xunta de Galiza o Partido Popular lle ven dando a nosa cidade de Compostela dende estes últimos 5 anos e ademais amosan outra cousa, é a resignación, como precisamente as palabras do alcalde amosan perfectamente, a resignación do alcalde do grupo do goberno do Partido Popular na nosa cidade e ademais a renuncia absoluta a defender a nosa cidade por outra banda, pois simplemente empregan todos os seus esforzos non en pelexar pola cidade, non en pelexar polas nosas necesidades de investimentos, senón precisamente en xustificar o que nós pensamos que é absolutamente injustificable. O certo que o maltrato que está a sufrir Compostela, a verdade é que soamente ten unha explicación, conxuntamente con esa renuncia a defendelo, que é absoluta falta de peso político, desgraciadamente, para a nosa cidade, que teñen tanto o alcalde como o grupo de goberno do Partido Popular. O alcalde pon o acento nun investimento concreto, que é o do Centro de Saúde de Galeras. Lembra que levábamos moitos anos esperando por este equipamento que desta vez parece que vai, e di que é grazas a este goberno, porque anteriormente non se conseguiu esta infraestructura para a capital galega. Tamén o ano pasado íbamos a ter o Centro de Saúde de Galeras e a verdade é que non se gastou nin un euro do orzamentado, polo tanto, a verdade é que levamos, desgraciadamente, 5 anos de goberno do Partido Popular na Xunta de Galicia despreciando Santiago e máis de 2 anos de goberno do Partido Popular na nosa cidade dicindo que as cousas van sair e as cousas non saen. Porque, mire, nós cando criticamos estos orzamentos, nós o que decimos é que son uns orzamentos de investimento directo na nosa cidade que non chegan aos 11 millóns de euros. Eu lembro que no 2009 o investimento naquel entón foi o último orzamento sendo presidente da Xunta de Galicia, Emilio Pérez Touriño, e a verdade é que naquel entón o Grupo Popular que estaba na oposición no Concello decía que 150 millóns de investimentos era pouco para Santiago. E agora din que están moi satisfeitos porque non chegan aínda aos 11 millóns de euros. Mire, esta é, desgraciadamente, a situación que temos, porque nós o que estamos non é a pedir a carta aos Reis Magos, nós o que estamos é a pedir que se cumpran os compromisos que a Xunta de Galicia ten acadado ca nosa cidade. A miña pregunta é, onde está o ambulatorio de Concho, o Centro de Saúde de Concho? Onde está o plan director do noso complexo hospitalario universitario de Santiago? Porque si ben é certo que estamos diante dunha crise, pero nós ten desaparecido os orzamentos o noso plan director do hospital, pero sí que se mantén o plan director do hospital de Ferrol, da Coruña, de Pontevedra, de Vilagarcía, de Ourense, o que amosa perfectamente que estamos nunha crise, pero que para Compostela é aínda máis crise que para os demais. Pero onde está o metro lixeiro? Onde está a ampliación do Conservatorio Superior de Música de Santiago? Onde está a estación de autobuses, que é precisamente a aportación da Xunta de Galicia para ese intermodal que ten que ser o centro de comunicacións en Santiago para toda a Galicia? Onde está o Parque Comarcal de Bombeiros? Onde está o CEIP de Villestro? Onde están toda unha serie de compromisos que, insisto, a Xunta ten concertados ca nosa cidade e que hai tempo que non o vemos. Di o Partido Popular que son compromisos de épocas de vacas gordas, que agora hai que adaptarse a, aos tempos de crise que nos toca vivir. Mire, a verdade é que o gran problema non é soamente que desaparecen absolutamente dos orzamentos estes compromisos. Decía con respecto aos orzamentos do Estado que tamén foron prácticamente miserables para a nosa cidade, particularmente comparando con outras cidades. Decía a concelleira Cecilia Sierra que, que polo menos estaban os epígrafes aínda que foran con 0 euros, pero que de todos estes compromisos que lle digo é que nin aparece o epígrafe. Pero, por exemplo, dos outros, mire, o problema que temos é que ademais son virtuais, non chegan aos 11 millóns, mentres que, por exemplo, Coruña ten 30 millóns, mentres que, por exemplo, Vigo ten algo máis de 30 millóns, e no noso caso, ademais, son virtuais, e lle vou dicir por qué. Mire, o ano pasado, o porcentaxe de execución de investimentos reais máis transferencias de capitais da Xunta de Galicia non pasou do 31%. E no noso caso, mire, o ano pasado a Escola Oficial de Idiomas estaba orzamentada. Onde está a Escola Oficial de Idiomas? A EDAR da Silvouta, segundo os orzamentos do Estado, do Souto, segundo o noso alcalde, tamén estaba orzamentado. Onde está a EDAR?
O Centro de Saúde de Galeras, o ano pasado estaba orzamentado. Onde está o Centro de Saúde de Galeras? É dicir, ademais de que son poucos, son virtuais, e a verdade é que non teñen a súa traducción verdadeiramente nun investimento real e que se vexa os edificios. A mesme dar, por exemplo. Mire, a dar, se un ve o convenio que hai 4 meses firmou o alcalde ca Xunta de Galicia e co Estado, ca Administración do Estado, para este ano estaba, en principio previsto, 13.500.000 euros para dar neste ano. Mire, se suma vostede a aportación da Xunta de Galicia e a aportación do Estado suman 1.800.000 euros. Fronte aos 13.500.000 euros, onde está o cumprimento dese convenio? O mesmo alcalde lembrará vostede que ese convenio remata no 2016, é o último ano no que hai investimentos e, polo tanto, no ano que ten que entrar en funcionamento teóricamente dar, bueno, pois o alcalde xa decía outro día que o ano onde van ter máis investimentos vai ser o 2017. É dicir, un ano despois de que remate o convenio que teñen firmado. Esa é a realidade. De todas formas, ese convenio ainda non está, digamos, asinado oficialmente. Falta que o suscriba tamén a coa España. Sí, falta esa pata, non? Ese é un dos problemas, é dicir, é un convenio que nós o criticamos, un convenio malo, un convenio que foi vendido polo alcalde como un gran éxito, e agora resulta que non se van cumprir os prazos, agora resulta que Aguas de España non o ten firmado, agora resulta que está todo un pouco no aire, non? Esa é a situación habitual dos proxectos da nosa cidade, deste grupo de goberno do Partido Popular, que son moi virtuais. En todo caso, preguntábamos onte a María Pardo por esta diferenza entre o que aparece no convenio e as cifras que finalmente aparecen nos orzamentos. Explicaba ela que estes cartos que van abondar para facer os trámites que permitan logo iniciar a construción da EDAR. Pase por feito que en 2014 non van comezar as obras, pero que sí que estarán resoltos todos os trámites para en 2015 pois poñerse cas máquinas logo. Eu insisto, o convenio decía que ia terminar no 2016. Están a decir que o gran investimento vai ser no 2017. Outro feito, levamos 5 anos de perda de tempo cun goberno do Partido Popular na Xunta de Galicia. E levamos máis de 2 anos de tempo perdido con goberno do Partido Popular neste Concello. Esa é a situación real da EDAR, que lle deron voltas porque les tiñan un compromiso político para que non fora a ubicación na Silvouta e, polo tanto, que fora no Souto. Mire, cando o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego, que conformaban o anterior goberno de Progreso, eles fan o traspaso de poderes, o Partido Popular, que gana as eleccións por maioría absoluta neste Concello, estaban feitas os estudios de impacto ambiental, estaba feito o proxecto, estaba feita a primer desenvolvemento dos colectores, estaba feita a expropiación e agora non temos feito nada. Esa é a única realidade. Polo tanto, levamos tempo, desgraciadamente, con este goberno do Concello, máis de 2 anos e medio perdido. E tamén lle vou dicir unha cousa, outro aspecto dos orzamentos, o tema da capitalidade de Galicia, son 2.290.000 euros, aproximadamente o mesmo que o ano pasado, pero lonxe dos 3.100.000 euros da época de Emilio Pérez Turiño, no 2009. E, dende logo, moi lonxe do que un estudo serio e ademais moi ben dirixido, neste caso por un cadeirático de Economía Aplicada, Luís Caramés, plantexaba que necesitaba a nosa cidade para exercer o seu papel de capital de Galicia, que era 5,5 millóns. Por lo tanto, eu o que tamén quero aproveitar, o momento para decir unha cousa, non é para dicila todos os días, pero sí de cando en vez. A capitalidade de Galicia para Santiago supón para todos nós, para todos os veciños e veciñas da nosa cidade, unha honra e un privilexio, dende logo, ser a capital de Galicia, iso que representa. Pero non é un negocio para a nosa cidade, máis ben lle custa diñeiro aos vecinos de Santiago. Bueno, analizaban vostedes onte os orzamentos nunha rolda de prensa na que participaba o deputado Xosé Sánchez Bugallo. Sabe vostede que hoxe o alcalde referiuse á presenza do exalcalde nesa comparecencia. Bueno, era moi crítico, non lle gustou nada a Ángel Currás que Sánchez Bugallo regresara ao Pazo de Raxoi, supoño que tamén porque as palabras do exrexedor foron bastante críticas, non? Dixo que estaba moi apenado polos titulares que deixa sempre Santiago. E o alcalde di pois que parece que o deputado se aburre no Parlamento. Bueno, a verdade é que eu penso que ninguén lle pode decir a Sánchez Bugallo que non é traballador. E moito menos que non é traballador para esta cidade. Poderase disentir en moitas cousas con Xosé Antón Sánchez Bugallo, pero dende logo que non ten un absoluto compromiso ca nosa cidade e que non dedica as 24 horas do día pensando na nosa cidade, pateando a nosa cidade, pelexando pola nosa cidade, eso non se lle pode dicir. E non se lle pode dicir noutras cosas porque, de verdade, o deputado que temos no Parlamento de Galicia de Santiago de Compostela, que mira por Santiago e que defende, dende logo, é Sánchez Bugallo. E o que lle preguntaría ao noso alcalde é
por que el non é quen de facer unha rolda de prensa ca deputado do Partido Popular de Santiago, Paula Prado? É que non ten bona relación? Ten algún problema en facer unha rolda de prensa conxunta con ela? Eu, dende logo, para min é unha honra, unha satisfacción absoluta el poder facer unha rolda de prensa con un home que tanto está a defender Santiago. Polo menos temos xente que está a defender Santiago nas institucións, non como o noso alcalde, como o noso goberno, que, insisto, non teñen o peso político necesario para poder facelo. E o gran problema, o remate é ese, que temos un alcalde e un goberno que escriben non o dictado dos intereses e das necesidades dos veciños e veciñas de Santiago, senón que escriben o dictado dos intereses do Partido Popular e da Xunta de Galicia. Ese é o gran problema agora da nosa cidade. Bueno, supoño que vostedes terán xa as súas emendas aos orzamentos, bueno, pues máis ou menos, non sei, ultimadas, supoño que non, aínda non houbo tempo, pero xa pensadas, non? Exactamente, nós estamos agora traballando e imos presentar recentemente. Por certo, esa outra das cousas que chamaron a atención. Cando foi os orzamentos tamén misérrimos do Estado para a nosa cidade, a verdade é que o primeiro que fixeron, agás de decir que estaban sempre moi ben, porque eles todos, todo o que fai o Partido Popular lles parece ben, pero agás diso, dixeron que ían presentar unhas emendas. Aínda estou a espera de que digan que tamén van presentar unhas emendas con respecto aos orzamentos da Xunta de Galicia para a nosa cidade, que tanta falta vai facer. Bueno, cambiamos de asunto, imos falar agora de temas xudiciais, porque temos varias frontes abertas en relación á xustiza, non? Imos empezar falando por desa sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia en relación ao cese da xefa de persoal. Bueno, foi o Partido Socialista moi crítico xa cando se produciu este cese. Recibiron con satisfacción, xa sabemos, esta sentenza, pero din dende o goberno que os servizos xurídicos están a estudar que se pode facer porque entenden que hai un empate entre o que se dixo en primeira instancia en relación a este cese e o que dixo agora o Tribunal Superior. Bueno, vamos ver, eles, obviamente, o Concello é absolutamente soberano para tomar a decisión de si pode, polo tanto, quere recurrir, non? Eu o que quero decir con respecto a esta sentencia o seguinte, que a sentencia o que vene dar a razón o que hai tempo que nos estamos a decir con respecto a este goberno do Partido Popular, que entrou como elefante por cacharrería, particularmente no tema dos empregados públicos, porque o que amosaron dende o primeiro momento é unha auténtica burofobia contra os empregados públicos deste Concello. Mire, se realizaron toda unha serie de ceses que a verdade é que eu entendo que non están xustificados porque nin lle deron tempo ás persoas que ocupaban os postos. Estou agora a pensar, por exemplo, en habilitados de carácter nacional, xente que teñen pasado unha oposición a nivel do Estado, unha oposición dura como é secretario de Concello ou como interventor do Concello. E nin tan sequera lles deron a máis mínima oportunidade de ver efectivamente como se desenvolvían e de poder acadar realmente a experiencia de anos e a súa formación absolutamente impresionante e a súa boa maneira de facer as cousas con respecto ao Concello. Ademais, cesaron a toda unha serie de persoas, algunhas delas dixeron que as cesaban porque non era xente que o fixera como eles pensaban que o podían facer, e agora, recentemente, acaban de nombrar os xefes de servizo. A dúas delas as acaban de nombrar xefe de servizo. Por lo tanto, é unha contradición. Se non varían antes no posto, o que pasa é que, curiosamente, moita da xente que van cesando é xente do urbanismo, curiosamente. Polo tanto, nós o temos denunciado moitas veces. Que o que sucede neste caso concreto que se refire vostede de Carmela? Pois que Carmela, ela era xefa de servicio por concurso, porque ela tiña gañado un concurso, non por libre designación. E, polo tanto, o cese dunha persona que gana unha praza por concurso non é a discreción do goberno. E nuns casos tasados que marca a lei. Eles que fixeron? Eles fixeron un cese absolutamente discrecional, absolutamente a vontade do Concello, porque entendían que tiñan, insisto, que poñer de manifesto a súa burofobia, a cesaron, pero obviamente a cesaron polo que di a sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia de maneira absolutamente regular e, polo tanto, a sentencia o que di é que a teñen que volver a poñer no cargo que tiña, que era xefa de servicio, insisto, non gañado a dedo con nomeamento digital como están a facer eles as cousas, sino gañado nun concurso de méritos onde primaron os principios de publicidade, mérito e capacidade. Mire, eu sempre digo mesmo, o único pecado que ten neste caso esta funcionaria é que un día foi a mellor nunha oposición e foi despois a mellor nun concurso. Ese é o único pecado que ten ela. Lamentaba onte neste mesmo espazo María Pardo pois que se fale tanto desta sentenza e non doutras que foron en sentido contrario, dándolle a razón ao goberno.
Bueno, eles cando tiveron unha sentenza neste sentido favorable, fixeron unha rolda de prensa, non somente para explicar a sentenza, sino ademais pouco menos que para vou tentar de non empregar certas palabras como, por exemplo, insultar, pero dende logo non foron as súas palabras amables para unha funcionaria que ten acadado, insisto, unha oposición primeiro e despois un concurso que la ten ganado e que agás do alcalde, que é o único que ten pasado unha oposición, que eu lembro os demais non pasaron por esa situación, polo tanto, que non foi quen de pasar unha oposición respecto a que sin foi quen de facelo. Dicía ella que tiñamos onte aquí a María Pardo e obviamente aproveitamos para preguntarlle tamén por esas declaracións que fixo no seu momento cando se deu a coñecer que 7 concelleiros estaban imputados por esa decisión da Xunta de Goberno de pagarlle o abogado a Adrián Varela. Ela dicía pois, que non se fixo entender ben ou que non a entendemos ben. Non? Dicía que non falou de persecución política por parte da xuíza, falaba de que esta xuíza en concreto pois, que é moi boa instrutora, pero sí decía que se están a levar ao ámbito penal asuntos que non deberán chegar a ese ámbito. Bueno, pois neste sentido criticaba a persoa que puxo a denuncia contra estes 7 concelleiros e tamén un pouco a Fiscalía. Pois mire, imos a decir varias cosas. Primeiro, eu non vou entrar en facer unha valoración de si a decisión que acadou a Xunta de Goberno con respecto a pagar a defensa xurídica de Adrián Varela é axustada a dereito ou non, porque iso vai facer que non ten que facer que a Administración de Xustiza. Por lo tanto, eu non vou facer un xuizo paralelo, como, por exemplo, habitualmente sí que fan o Partido Popular. Por lo tanto, eu non vou caer niso. Con respecto ás declaracións de María Pardo, a verdade é que as declaracións de María Pardo todos as escoitamos, non? E a min dame exactamente o mesmo. Se o que tentou foi de facer unha crítica da profesionalidade ou da independencia da Administración de Xustiza, dame o mesmo si a dirixido a un xuiz, si a dirixido un fiscal ou si a dirixido un axente judicial. Dame exactamente o mesmo. A Administración de Xustiza é unha garantía para todos nós. É a garantía do Estado democrático e de dereito no que estamos a vivir. E, polo tanto, o que hai que facer é darlle recursos á Administración de Xustiza, defender, non somente respetar, defender a Administración de Xustiza, darlle todo o noso apoio á Administración de Xustiza e o seu traballo porque, insisto, é esencial, fundamental e a garantía de todos nós de que as cousas nas administracións públicas se están a facer ben feitas. Polo tanto, a min, dende logo, pareceronme absolutamente desafortunadas e o que lle dixen públicamente foi que tiña que reflexionou persoalmente a medias, porque parece ser que dixo que non eran pola xuíza, pero si pola fiscal, en fin, penso que estamos incidindo exactamente o mesmo, e a verdade é que ela di que foron malinterpretadas. Bueno, pois hai que decirle entón ao secretario xeral do Partido Popular de Galiza, Alfonso Ruega, e ao presidente do Partido Popular de Galiza, Alberto Núñez Feijóo, de que eles tamén interpretaron mal as palabras de María Pardo, porque a verdade é que saíron a criticala seriamente, non? Do mesmo xeito que a Xunta de Xuíces de Santiago tivo que sair a decir que, dende logo, non era maneira de facer, porque o que lle vou dicir unha cousa, por suposto que calquer cidadán pode disentir dunha sentenza. Para iso están os recursos. Hai moita xente que está a recurrir, moita xente que está a apelar, moita xente que va a casación, porque non están de acordo con unha sentencia, pero que non fan é sair falando mal e poñendo en dúbida, ademais, a independencia da Administración de Xustiza. O que fan é precisamente ir polos cauces que están estructurados para estas situacións e, polo tanto, presentar o recurso pertinente que o que ten que facer, se así o entende a Xunta de Goberno que está imputada. Non? Esa entendo que é a realidade. Outro, pois mira, a verdade é que eu dixen no seu momento e o manteño. Eu, a verdade é que sentín vergonza de que tivera que escoitar como a Xunta de Xuíces de Santiago de Compostela lle tiraba das orellas a un membro da corporación a que, en definitiva, eu pertenzo, aínda que sexa de outro partido, pero eu tamén son membro desa corporación e, polo tanto, eu o sentín e, dende logo, é o que fixen, aparte de rechazar totalmente esas palabras, esas expresións de María Pardo, neste caso a voceira do Partido Popular do Concello, eu pedín perdón como membro que son da corporación. Bueno, e último asunto, o caso Carril, polo que hoxe tamén lle podemos preguntar ao alcalde, que di que está completamente tranquilo despois de que saíran á luz esas grabacións que se fixeron ao abeiro da operación Pokémon, bueno, pois na que queda patente que existía unha trama preparada no Concello pois para pillar infraganti, non, ao axente Carril. Vostede
que foi bastante prudente a todo agora, despois de que saíron as distintas imputacións de membros do goberno local, sí que pediu a dimisión de Ángel Currás unha vez que se coñeceron estas grabacións. Por que este cambio de postura? Pois mire, porque a verdade é que precisamente o que plantexan precisamente esas conversas, ¿no? que se coñece precisamente o escriturado das mesmas, ¿no? A traducción das mesmas, o papel, a verdade é que representa dúas cousas. A primeira que, Ángel Currás coñecía quen era Carril. Ángel Currás coñecía todo o proceso dunha trama conspiratoria que estaba a ter lugar contra un funcionario neste caso. O coñecía e o consenteu, non o impulsou. Polo menos o que se pode ler das transcricións. Que non estaba de acordo, non? Por outra parte, que se das transcricións o que se pode entender é que non o impulsou, parece que el tiña serias dúbidas con respecto ao tema, pero que sí que o coñecía e o consentiu, porque non o parou. Sexa porque non ten autoridade suficiente no goberno e, polo tanto, os seus concelleiros non lle fan caso, ou polo que sexa, pero certo é que consentiu e non o parou. E, por outra banda, que o coñecía a Carril, e coñecía todo o proceso e a situación que tiña, e, polo tanto, que estaba a pasar na policía. E el dixo públicamente, tanto a cidadanía como a sede judicial, que el non o coñecea. Polo tanto, o que é evidente para nós é que alo menos estas transcripcións o que plantexan é unha evidencia de que neste caso Ángel Currás coñecía a situación e, polo tanto, o que non podemos permitir é que un alcalde minta por un motivo moi sinxelo. Porque, claro, si un alcalde mente, si a palabra de Ángel Currás como alcalde, se a palabra de Ángel Currás como alcalde non ten valor, como se pode chegar a ningún tipo de consenso ou de acordo? É dicir, que credibilidade vai ter o que diga o acordo o que se poda plantexar con el? Polo tanto, nos parece unos moi serio, e tamén moi serio, que agora xa comprendemos para que son os directivos que tentaron de desenvolver e de nomear digitalmente neste goberno. Porque, claro, se un xefe de gabinete, se un concelleiro de seguridade e se unha directora de seguridade, co todo o que cobran, o que adican o seu tempo é a facer tramas conspiratorias contra un funcionario, a verdade é que xa temos o que decimos, o que no seu momento xa dixo o noso grupo, era que a directora de área de seguridade en realidade era unha comisaria política, e parece por estas transcricións que a evidencia é que efectivamente así era. Pois habrá que agardar a ver o que acontece tamén con este caso. Paco, falaremos diso noutra ocasión. Remates o noso tempo. Moitísimas grazas, como sempre. Moitas grazas a vos, de verdade, un placer como sempre. Pois isto foi todo no Preguntoiro de hoxe. Xa saben que poden seguir pendentes da actualidade a través de calquera dos medios do Grupo Correo Gallego. Nos regresamos mañá, pero non con o noso habitual repaso polas novas da xornada, senón cunha programación especial na que poderán ver todo o que aconteza na gala de entrega dos premios gallegos del año, que xa saben organiza esta casa, o Grupo Correo Gallego. Como sempre, grazas pola súa atención.